Pois o proxecto de APS que desenvolvimos este ano xa se ven repetindo desde vai 10 anos na mesma asignatura que é Comunicación Interpersoal e Comunitaria e consiste fundamentalmente en prover aos alumnos de ferramentas de algún xeito de relación, tecnoloxías da relación, de alguma maneira, e de outra banda de introducirlles no que sería a dinámica das comunidades próximas, non locais. E, doutra parte, tiñen outras competencias como é o traballo colaborativo, a concepción de como estructurar o diálogo en grupo, como en un momento dado tratar o que serían as fontes. O que traballamos era cun observatorio que trataba de dar voz, visibilizar, de intentar achegar a todo o mundo determinados problemas que podíamos atopar e que non se atopan recollidos dentro da xenda mediática dos medios. E grazas ao noso traballo, todas estas persoas puideron ver reflexados os seus problemas, as súas preocupacións, dun xeito que todo o mundo, a xente que realmente consultou o observatorio, puido acudir e puido saber que lles pasaba. Entón, isto pode ter unha solución moito máis sinxela e o que nos quedamos, non? Con poder solucionar un problema a unha xente que realmente non tiña ningún tipo de axuda. Na relación que existe, que se establece, que se entabla entre o que sería os grupos sociais e os alumnos, se intercambian de algún xeito ferramentas e coñecementos, tanto coñecemento social, o sea, saberes, como coñecementos académicos, entre ambos os dous. De xeito que os grupos sociais aprenden algunhas ferramentas de comunicación básicas para se reactivar ou se representar a sí mismos, ou por outra parte, os alumnos aprenden os saberes deses grupos sociais e os incorporan ao diálogo do tratamento informativo. O beneficio quizáis máis inmediato foi que a xente vira o que se fai. Ao final, non somos tan diferentes, porque todos queremos ao final o mismo, que é unha cidade moito mellor. É así. A filosofía PS reforza o que sería eses vínculos en un momento dado que teñen que ter o que sería tanto os alumnos como os grupos sociais a hora de se relacionar.